Señora Queixas, ten a palabra para iniciar o debate. Grazas, alcaldesa. O novo curso obriga a facer unha avaliación da política cultural municipal. E no BNG, desde logo, concordamos coa que xa presentou públicamente os diferentes sectores culturais da cidade o pasado mes de xullo. O vizoso sector profesional e asociativo que traballa en cultura na Coruña é, desde logo, o gran damnificado deste goberno. Son os creadores e creadoras da casa os que están a sufrir as consecuencias dos excesos do goberno, obrigados a rebaixaren os seus orzamentos un 60%, polo mesmo goberno que segue programando espectáculos sen recortes, xestionados desde fora case sempre, relegando ao segundo prato a cultura de proximidade a que nace e crea aquí comunidade a diario. No pleno de xullo xa lle preguntamos ao Goberno se a política de rebaixas ia afectar só os creadores e creadoras locais ou tamén os espectáculos foráneos. Non só non nos respondeu daquela o concelleiro responsável, o señor Castro, senón que dende o mes de xuño no BNG seguimos agardando para acceder os expedientes de contratos, de patrocinios e de facturas sen pagar durante o ano 2024 desde o INCE. Acabamos de recibir resposta para acceder a eses expedientes agora, hai moi pouquiños días, e farémolo máis de 3 meses despois de telo solicitado. Comprobaremos na nosa análise se a continuada falta de transparencia do Goberno municipal non segue a agochar continuísmo nos procedementos irregulares que, segundo informes do interventor municipal, están a comprometer a viabilidade do Concello. A política cultural de base, adulterada con dispendios para festivais, esquecida a función social da cultura como un dereito e equilibradora das desigualdades entre os barrios, é a demostración da incompetencia ou da inoperancia dun goberno que neste primeiro ano de mandato a única transformación que fixo nesta materia consistiu en mudarlle o nome á Concellería de Fomento e Promoción da Cidade, a Cultura e Turismo. Cambia algo para que pareza que cambia algo, mas fai que todo siga igual. O goberno de Inés Rei demostrou a falta de transparencia e de confianza na cultura da cidade. Porque que é o que vai atopar este outono a veciñanza da Coruña? Pois vai atopar, en primeiro lugar, importantes infraestructuras culturais como o Teatro Colón, o Ágora ou o Fórum que seguen sen dirección. Vai atopar, en segundo lugar, as bibliotecas do Rosais e do Fórum que se comezarán de novo a anegar en canto comece a chover. Vai atopar que as novas bibliotecas comprometidas nos orzamentos para Novo Mesoiro ou Palavea seguen desaparecidas. Vai comprobar como o histórico Teatro Rosalía de Castro segue avanzando no seu deterioro pola filtración de augas desde a cuberta. Está comprobando xa que a Escola Municipal de Música, que acaba de comenzar o curso, non conta cos recursos materiais e económicos que necesita e cun profesorado da escola ao que o goberno local lle debeda parte do salario e incumpre aínda agora o convenio laboral. Vai atopar unha Orquestra Sinfónica de Galiza asfixiada no seu proxecto artístico e musical por unha máis que cuestionável xestión económica e por unha débeda de máis de 5 millóns de euros por parte da Xunta de Galiza. Vai atopar unha banda de música que seguirá sen contar cun espazo de traballo e de ensaio axeitados tal e como veñen demandando de hai tempo. Vai atopar tamén que se seguen sen convocar por parte do Goberno municipal as xefaturas de servizo dos museos científicos e das bibliotecas municipais coas conseguintes consecuencias para a xestión diaria destes servizos. Vai atopar que seguen desaparecidas as axudas a creadores e creadoras, así como a falta de resposta á creación dun plan de residencias artísticas. Vai comprobar tamén como a Comisión de Estudo para a Unificación da Rede de Bibliotecas Municipais está paralizada ou como o Consello Municipal de Cultura, constituído por fin, mais con moitísimos interrogantes por parte do sector cultural local, segue carente de impulso. De verdade pensa a alcaldesa que somos na Coruña o espello no que se pode mirar o resto de Galiza? Este goberno que tanto gusta de se gabar de cifras de asistencia a eventos está a incumprir o seu compromiso con miles de coruñeses e coruñesas que día a día queren exercer o seu dereito de participación, inclusión, creación e acceso á cultura. Unha cultura de proximidade, 365 días, viva nos barrios, que conte con todos e dirixida para todos e para todas, é a que xa existe na Coruña como cidade creativa que é e a que o goberno
e a que o Goberno de Inés Reis segue a virarlle as costas. Recuperar a cultura viva da Coruña é o compromiso do BNG como alternativa de goberno, porque non só confiamos nela, senón que nos ilusionamos con ela. E é por iso que presentamos nesta moción unha serie de acordos para realmente afrontar un cambio de rumbo na política cultural municipal. A respecto da posición da moción do Partido Popular, queremos confirmar que votaremos a favor, porque no sustancial coincide coa que presentamos no BNG. Simplemente queremos aproveitar a oportunidade para dicirlles que é bo que encamiñen estas demandas tamén cara a Xunta de Galiza, porque son perfectamente extrapolables ao conxunto do país. E de paso tamén que axude, por favor, a mediar na negociación da débeda que a Xunta ten contraída coa Orquestra Sinfónica de Galiza. E a respecto da posición da emenda do Grupo Socialista, temos que dicir que no BNG non podemos aceptala. Derivar o problema os sectores culturais non nos parece de responsabilidade política. O problema da falta de transparencia non está na cultura, está no goberno municipal. E é perverso que este goberno fale de transparencia e concorrencia competitiva cando non a practica nunca, e esa é precisamente a orixe de moitos dos problemas económicos deste Concello, fundamentalmente dende o INCE. Preguntámonos se lle vai exixir tamén... Ten que ir rematando, por favor. Xa remato. Preguntámoslle se vai exixir tamén concorrencia competitiva ás empresas organizadoras dos festivais. A concorrencia competitiva non é un modelo válido para moitos proxectos culturais, porque hai que entender desde o valor cualitativo e non só cuantitativo, dada a singularidade creativa e a especificidade, e nos que, sobre todo, hai que garantir os dereitos da propiedade intelectual. Leccións de transparencia do goberno local aos sectores culturais da cidade, ningunha. En todo caso, moito que aprender deles. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Queixas.